Olivia Bombeira. E deste xeito levamos a xente fora do perigo. Grazas por permitirme rescatala, señora. Oh, non, grazas a ti por esta demostración tan impresionante. E aposto a que vos estades impacientes cun monte de preguntas sobre ser bombeiro. Dime, ti, a da miña de vermello. Son Olivia. É verdade que vivides nun parque de bombeiros? Encántame o teu casco vermello. Agradezo, cho. Non vivimos no parque todo o tempo. Só cando estamos no traballo. Así estamos sempre preparados para sair moi rápido se hai lume. Estas luces e esta sirena avisan ya a xente para que se boten a un lado e nos deixen pasar. E se non pillan a idea... Van pillar a idea, van. Intentamos apagar o lume antes de que se poida queimar a casa de alguén. E cando a xente queda atrapada nunha casa con lapa, rescatámola. Vaites. E non só salvamos xente. Que lindo. Levou algún tempo baixar este amiguiño da árbore. Non si, Sparky. Encántanos rescatar gatiños. Rescatar gatiños. Pregúntome... Atención, bombeiros, temos un 514. 514. O código para unha urxencia con gatiños. Tranquilo, gatiño. Agárrate forte. Axiña estou. Aquí. Ai, quen é un gato grandocho e bonito? Hola, teñoche boa man cos animais. O meu emparedado! Sparky, volve aquí! Teño que asegurarme de que este mociño non volve subir a ningunha árbore. Adeus, bombeiro Fred. Non te habemos esquecer. Adeus, bombeiro Fred. Pero o bombeiro Fred non pode estar en todas partes. Depende de nós axudarlles a todos os gatiños que poden estar atrapados nas árbores. Como? Rapaces, somos bombeiros e hai gatos aí fora que necesitan a nosa axuda. Non son un rapaz. Rapaces e Francine. Como patrulla oficial especial de rescate de gatos temos que estar adestrados e preparados en todo momento. Que empece o adestramento. Os bombeiros teñen que subir e... escorregar. Seguinte. Seguinte. E este para ti, Ian. Este é un sombreiro de vaqueiro. Os gatos encántanlles. Soamente necesita unha cousiña máis. Está preparado o noso camión de bombeiros, Julian? Está a xefa Olivia ao rescate dos gatos. Daquela vamos, rapaces. E Francine? Despexado o camiño! Máis rápido, bombeiro Julian! As árboles necesítannos! Vedes algo? Vexo un zapato no bico da árbore, hai que rescatalo. Onde van todos os gatos? É porque non están atrapados nas árbores? Xa sei! Que é? Pois é unha catapulta. E vai coller os gatos das árbores. É daí de onde ven o nome, catapulta. Só temos que probala primeiro con algo que sexa do mesmo tamaño que Edwin. Seguramente eu teña algo que sexa do mesmo tamaño. Déixame mirar na bolsa. ¡Ajá! Utiliza a mod. Genial, isto servirá. Oh, pois non funcionou. Sinto, Francine. Tranquila, non pasa nada. Todo é polos gatiños. A onde vas? Temos que salvar un gato e ten que ser Edwin. E temos que poñelo naquela árbore.
Veña, ratiño, vas correr sobre isto. Convertíchelo o meu coche nun rato robot. Que vai subir a do bico dunha árbore. Vai, Edwin! Vaya, mira como vai! Hansel, Gretel, non! Vaya, a verdade é que pode subir calquera cousa. Agora a proba de verdade. Temos a Edwin atrapado. É o momento de rescatalo. Gwendolyn! Volve aquí! Ei, ese era o gatiño do bombeiro Fred Sparky. Que guai! Moi ben, parece que temos un lote de gatos que rescatar. Pode que teñamos un problema. Rapaces, non escoitades miañar moi forte? Harold Hockenberry, gustaríache estar na patrulla oficial especial de rescate de gatos? Teño que pagar algo. Un emparedado. Miau, pide por él. Non entendo. A Sparky encantaba o teu emparedado ante. Onte foi martes, xoves atún, hoxe é mércores de sandía. Un emparedado de sandía. Xa sei por que non comen nel. Os gatos comen atún. Vale, rapaces. Francine, xa sei o que necesitamos. Atún. Sempre que estea dentro ou sobre algo, vamos por el. Veña, separadevos e traed un pouco de atún. Aguantade, xa veñen por vós! Emparedado de atún, biscoito de atún, pizza de atún... Bo traballo, que todo o mundo colla un pouco de atún. Aquí, aquí, ven aquí. Toma un poquito de atún. Podería perder a Maud, pero teño algo mellor. A ti. Volos dous, fedellos, non merecedes isto, pero... alégrome moito de que esteades ben. Pois parece que temos unha chea de avisos sobre gatos atrapados en árbores. Pero parece que fostes quen de apañalos vós mesmos. Bo traballo. Grazas, bombeiro Fred. Ei, Olivia, de verdade que tes boa man cos animais. pois graciñas, pero non podería facer nada sen os rapaces. Francine? Olivia. Incluso os bombeiros sacan o casco cando van dormir. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o carro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.